As instalacións da protectora de animais hospalleiros estrearán cuberta no mes de maio. Xa están en marcha os traballos de substitución do tellado, unha intervención que comezou coa desmontaxe manual das placas de aceiro que hai na actualidade. Temos un compromiso cos animais, cos cans, cos gatos, e temos que sacalo adiante. E nese compromiso estamos investindo dende a Concellería de Benestar Animal para mellorar a calidade das instalacións e para que os nosos cans poidan ter unha vida máis digna e con todas as comodidades que lle podemos ofertar dentro do Concello de Pontevedra, non? O proxecto conta cun orzamento de 16.300 euros. Coas obras búscase rematar cos problemas de filtracións que se daban nas épocas de chuvia. O que se trata de quitar as filtracións que había de agua da zona dos cachorros, onde estaban máis cos cachorros, onde o posoperatorio, onde o tema de desllamento dos cans cando viñan con algunha enfermedade tiñen que estar ao lado do resto dos animais. Dende a Concellería de Benestar Animal apuntaron ademais que neste exercicio triplícase o orzamento destinado a este eido, pasando dos 5.000 euros do ano pasado aos 15.000 actuais.